Ti pa diante, David, ti durme, despois xa veremos quen paga. 8:29 da tarde, hai un momento xa demostramos que todo o mundo ten dereito a namorarse, porque dá igual o xénero, dá igual a idade, mesmo pode dar igual ata a especie, mire, mire. Aí ao fondo, a praia. Ela é Kat. Ten cara de tímida, pero que non vos engane. É un auténtico terremoto, xoguetona, curiosa e sempre disposta a dar guerra no parque. Busca un compañeiro que lle aguante o ritmo. Este é Kate, un ano e medio. Impón polo seu tamaño, pero en realidade é un pedazo de pan. Bonachón, moi fiel e ben adestrado. Busca unha amiga con quen compartir carreira. E precisamente para compartir paseos, amizade e quen sabe se algo máis, nace Dappy Dog. Pues esta aplicación la conocimos gracias a una amiga que me la recomendó. Nosotros somos adiestradores, adestramos en Negreira, entonces yo tengo un alumno que me la recomendó. Y sin duda, pues súper guay. Pues la verdad que lo que más me ha gustado inicialmente es la idea, ¿no? El concepto de la aplicación. Que los perritos puedan conocerse, sobre todo socializar, que a estas edades es súper importante eso. Ya sabemos que en todas las casas hoy está lleno de perrillos. Pues es para ambos, tanto para los perros como para los dueños, porque al final también entablas conversaciones. Bueno, yo principalmente que se lo pasen bien, que al fin y al cabo esto es para ellos y bueno, yo si veo a mi perro feliz, yo soy feliz, no hay más. Pues esperemos sobre todo que ellos se lo pasen genial y a ver si puede hacer algún amiguito. Moi boas, Santiago, que tal? Boas. Bueno, vemos que andas aquí ca aplicación. En que momento se che pasa a ti pola cabeza? Con esa idea de intentar fomentar esas relacións cos cans que se levan co teu. Onde a podemos atopar? Android e iOS. Primeiro das de alta o teu can, foto, o nome, sociabilidade, se un can sociable ou non, e o nivel de enerxía. E unha vez que tes o perfil, xa podes no buscador empezar a facer match con outros cans. Por aquí pretiño aparecen os que están Kei e Jade. Como lles iría na súa cita? Vos credes que houbo match? Sí. Sí. Vai haber segunda cita logo. Segunda, tercera y cuarta.